O temporal que azouta estes días a nosa contorna deixa tamén outras incidencias no mundo do mar. Ademais de impedir os labores habituais de pesca e marisqueo, con parte da flota amarrada, o mal tempo parece que favoreceu a aparición da toxina lipofílica na ría de Muros Noia. Neste caso a zona afectada é a B, que concentra medio cento de bateas. O Intecmar xa notificou onte aos profesionais que habitualmente traballan nesta zona o peche cautelar da mesma, prohibindo a extracción de mexillón ata que non remitan os niveis de toxina. Por outra banda, as confrarías de Rianxo e Cambados seguen á espera da apertura de dúas zonas de extracción de volandeira, que a día de hoxe continúan pechadas, debido aos elevados niveis de chumbo. Un peche que está a condicionar en parte o inicio da campaña do bou de vara. Está previsto que o Intecmar dé a coñecer este venres os resultados das últimas análises realizadas nestas dúas zonas. Se os informes saen negativos, procederase inmediatamente á súa apertura.